Bos días, xa sabemos por que nos veñeu a Coutinho. Chegaron os centros educativos para sempre, sempre caso. E, bueno, vou ser ver, para que nos vea máis de cita. E quixera documentar agradecendo a invitación que nos fai, neste caso, o Líder Laxeiro, junto coa Secretaría Xeral de Igualdade, para presentar un proxecto educativo que entendemos que ten un valor simbólico moi importante. Quixera decir en primeiro lugar que me sinto tamén moi honrado de participar en este acto. E me sinto moi honrado por diferentes motivos. En primeiro, porque é un acto no cual son na casa. Estou entre amigos, con moitos alumnos que coñezo, coñezo os pais, coñezo a eles tamén, con profesores, a corporación municipal, o alcalde, o concello territorial, que tamén escoitou o timbre, estuvo que sair. En definitiva, estou xogando na casa e me sinto moi contento de que este acto se realice precisamente aquí en Ladín. Tamén estou honrado de que se paga un centro como é o IES Laxeiro, un centro que é modelo en moitas facetas do proceso de aprendizaxe, que ten aclarado reconhecimentos a nivel autonómico, que me acompañaron en muitas ocasións na miña antiga faceta como deputado, os jóvenes, os alumnos dese centro que participaban no Parlamento Xoven, e que sempre sacaban de bons resultados, e que tamén participa de xeito activo nos diferentes programas impulsados pola Consellería para mellorar todo o que ten que ver coa educación fogosa. De feito, o libro que hoxe temos entre mans, o libro do Mar Amor, é o resultado dunha acción educativa. Unha acción educativa coordinada por profesores, como líder do proxecto, pero que se enmarca nun contexto xeral máis amplo, que é o plan de educación, no cual se combina o que é a innovación, educativa, o que é o conxunto da primeira educación, o resultado que temos un resultado perfecto dos objetivos que plantexa e persigue o plan proxecto. En segundo lugar, tamén estou moi honrado de ter entre as mans un resultado físico, que é o resultado, para a redundancia, do traballo de moitas persoas, un traballo colectivo, que está escrito aquí, 140 alumnos, moitos profesores, moitas persoas do mundo creativo que os acompañan aquí, como Carlos, e, digamos, un traballo no cual participaron moitísimas persoas. En cuarto lugar, estou sobre todo honrado de estar presentando un libro que ten unha finalidade fundamental nos tempos que corren, unha finalidade que non é máis ni menos que concienciar, que sensibilizar ao conxunto da sociedade sobre unha das nosas laxas máis importantes que temos como sociedade, e que quere manifestar unha clara repulsa a esta, o que é a violencia de xénero. Eu tamén, esta mañá, do Xiro, comentei que en Zaragoza había un novo asesinato de violencia de xénero, e tamén o quise incorporar o meu discurso. Creo que todos temos unha enorme responsabilidade en participar en esta guerra, literalmente, nesta guerra silenciosa contra o maltrato de xénero, contra a violencia sexista, e todos debemos ser aliados en esta as administracións, os postos, os colectivos, os creadores, as mesas, os profesores, o conxunto da sociedade. Ninguén pode quedar ao marxe, porque estamos falando dun problema social, dun problema, dunha tal, literalmente, da nosa sociedade, e todos temos que participar en esta batalla, en esta guerra, con todas as nosas armas. E nesta loita, en esta guerra, unha das principales armas que temos é a educación, é a vosa educación. E para eso temos que perseverar en todo aquilo que ten que ver coa concienciación dos máis jóvenes da necesidade de respetar a todas as persoas, de respetar a todas aquelas persoas que están máis perto de uno e que a veces se dice que queren, e
e que, sin embargo, por non respetamos e a veces chegamos ao último extremo desa parte do respecto que é causar a morte a unha persona querida, ou por lo menos ou que se mantuvo unha relación co seu mundo. Creo que a concienciación e a prevención son as ferramentas que dentro do ámbito educativo debemos priorizar e debemos ser máis adaptados ou máis seriados. Hai varios frentes en esta guerra, hai varios frentes. En educación intentamos participar en todos. O primeiro é a través da estrategia galega de convivencia escolar, que estamos impulsando diversas veces nos centros e tamén se ve os alumnos recentemente unhas enquisas para saber como está a convivencia dentro das aulas e poder, a partir de aí, detectar e prever todo tipo de comportamentos anómalos, todo tipo de comportamento que vaya en contra da igualdade de xénero. Pero tamén estamos traballando coa Secretaría Xeral de Educación na posta en marcha dunha nova asignatura, que é gratuita, na súa intervención inicial. Bueno, tengo gratuita por gratuita. E como temos tanta confianza que se dou na entrada do A, del niño autoridade a partir do A, profesora Gracia, para que os alumnos non se sonrían. Pero en todo caso decía que estamos diseñando os materiales curriculares nunha nova asignatura de configuración que se implantará no curso vindeiro naqueles centros que pode ser sin implantar, é dicir, unha nova asignatura de configuración que vai estar orientada a enseñar, a mostrar os centros educativos a necesidade de orientar e de participar con todas as nosas forças neste. Tamén estamos analizando a implantación dun ciclo formativo de grado superior que está desempeñado por esta semana dentro da familia profesional de servicios sociocomunitarios á comunidade, tamén orientado cara a violencia de xénero e todo cara ao tratamento a aquelas persoas que en algún momento sufren esta violencia. E tamén estamos traballando tamén conjuntamente con a Secretaría Xeral nun plan galego de igualdade no ámbito educativo que foi recentemente aprobado nunha proposta de resolución no último debate da lei. Creo que, insisto, estamos a traballar en o ámbito educativo e todos temos o deber de participar nesta guerra, de participar nesta loita. E este libro, o libro do Mar Amor, que temos aquí entre as nosas mans, pois é unha magnífica arma tamén, porque expresa unha repulsa, expresa claramente un rexeitamento e expresa o sentido do consunto dunha comunidade educativa deste instituto, onde un grupo de profesores licenciados participaron na Secretaría Xeral e dentro do gran proxecto impulsaron este proxecto. E estamos, como dixo no principio, ante o resultado dun traballo colectivo de moitísimas persoas que manifestaron o seu rexeitamento da palabra de alumnos, de profesores, de creadores, e o que temos á vista é un moi bo produto. É un libro atractivo, estéticamente moi bonito, impactante desde o punto de vista físico, pero máis alá do físico e do estético, que pode ser importante deste libro, é que é capaz, a partir da mistura da creatividade, da estética, da imaxe, pero tamén a partir da palabra, é capaz de facer unha denuncia social e verdad sobre un problema que obviamente nos preocupa. Xa remato, felicitando ao centro educativo, ao Luís Caseiro, os responsables da iniciativa, aquelas persoas que participaron na mesma, tamén a Secretaría Xeral de Igualdade, por ter participado dentro do gran proxecto como iniciativa de gran interés como esta, que, insisto, canaliza a innovación educativa e canaliza a participación educativa. E, sin máis, desexamos a todos un bo Nadal e que estos actos, ainda que poida ser a costa do traballo futuro desta Secretaría Xeral ou doutra Secretaría Xeral, agardemos que o futuro sexan cada vez máis esporádicos e que sigamos a lutar en mundo. Moitas gracias.